lo que encontrarás, una aventura o una amistad. Non serás ti, Sami, non? Parece que non, parece que non. Hola, Javier. A ver, explícame aí quen é Sami, porque ninguén me soubo dicir quen era Sami. Quen era Sami? Bueno, Sami aquí é un protagonista aquí en Corax. Sami é un cibón de mans blancas que está por aquí inspeccionando, mirando, mantendo distancia, porque, bueno, ten unha historia un pouquiño complicada, complexa, pero, bueno, a verdade que desatou super ben e hoxe en día é o favorito dos moitos dos nosos visitantes. Sami chegou fai 10 aniños, máis ou menos. Viu dun particular que o tiña, formou parte dun decomiso, do tráfico ilegal, malvivindo nun piso, nun transportín que non era nin metro cúbico, onde non se podía nin poñer erguido. O sacaba a terraza para baldealo, limpalo, e co avistamento dos veciños foron os que deron o aviso, as denuncias, e a raíz de aí surxir este rescate. E cando chegou aquí supoño que sería un pouco desconfiado, non? Bastante desconfiado, a verdade é que moi desconfiado. Vía o humano como quen ve o demo. Unha vez viu que non lle facíamos da novidade, adaptou bastante ben. E logo foi gañando confianza, sobre todo comigo, cos cuidadores que estaban máis a diario, e agora un descarado. Toma, Sami. Aí nos ven xa a pedir comida. Vou intentar darlle. Chego con moi esquelético, nada máis muscular. Podese dicir que igual ten unha especie de trauma. Sí, ten un trauma que é con unha persoa que ten que ir ao psicólogo de por vida porque non o dá quitado 100%. Ele era máis xovenciño, tiña apenas, nin un ano. Ahora é adulto, pero bueno, un chaval. Como sería un día a día na vida de Sami? É madrugador, sí que non é trasnochador, pero sí que madruga bastante. Xa a primeira hora, según sae o sol e canta o galo, pois xa lle traemos o seu aperitivo, o seu xantar. Durante a mañán a ten bastante activa. O mediodía, en vez de descansar como fai o resto, pois é cando soe marcar o seu territorio. E logo as tardes é un pouquito máis a ver o que ven. Cando temos tempo, pois eso, vamos, dedicamos, ou xuntamos eso con Pitú, con outro mono, con Martín, outro mono verde, os lémures, e senón tamén está pendiente das nosas visitas educativas que realizamos, que sempre ten algún premio, sempre ten algo. E Javier, xa para rematar, que mensaxe che gustaría deixar de concienciación? Por moito que nos imaginemos un animal tan tierno que pode ser un peluche, pois non, igual é todo o contrario, hai que saber interpretalo, saber levalo, e bueno, é que ao final o que acaba pagando é o animal, o capricho desa persoa o acaba pagando o animal.